Nós somos torneiras, pero hai unha pregunta que queremos plantexarvos. Que é un torneiro? Pois un torneiro é un oficio tradicional onde a súa función principal é facer pezas redondeadas entre puntos. Igual é máis fácil definir o que non é un torneiro, porque un torneiro non é un carpinteiro, non é un ebanista, non é un restaurador, pero, sin embargo, todos esos oficios non se poderían levar a cabo sin ter un torneiro detrás. Un torneiro, por exemplo, colle unha peza como esta, que é totalmente cuadrangular, e a convirte en un plato como este, que sería unha das cousas máis corrientes que fai un torneiro. Outras pezas moi frecuentes dos torneiros e que é moi fácil que a xente asocie é, por exemplo, as patas dunha cama ou dun balaustre, dunhas escaleiras, que son pezas que se fixeron tradicionalmente nos talleres de torneiros. E logo, algunhas pezas que tamén son moi frecuentes, que a xente coñece moi ben, como, por exemplo, unha buxaina, que sería esta, que tamén parte dun taco e se acaba realizando para que quede con este formato. Creo que así xa sabedes o que é un torneiro.